Me acompaña Félix Porto, que é o responsable de área externa de Unións Agrarias, e José Ramón González, que é o responsable de sectores extensivos de Unións, nomeadamente do sector cárnico, e sobre todo vamos a falar hoxe. Basicamente, o que queremos é poñervos ao día de cal é a nosa visión do sector, da situación do sector actual. Vamos a falar un pouquinho de como evoluciona o mercado, xeración de precios, e bueno, darvos a nosa imaxe, a nosa visión de como vai a ser os próximos meses, ou como queremos que sexan, ou que queremos reivindicar tamén para o sector cárnico, que é importantísimo, sobre todo na provincia de Lugo. Así que, sin moito máis, pues vamos. Sí. Gracias, Tomé, e gracias a todos vos por asistir aos distintos. Queríamos poñer en riba da mesa unhas cuantas cifras, unhas poucas cifras do sector, e sobre todo, poñer en riba da mesa unha situación que nos empeza a preocupar, e que vemos dentro do sector cárnico en Galicia unha cierta ralentización en general da marcha do sector, e que eu creo que ven acompañado de algún problema estrutural que queremos poñer en riba da mesa hoxe, porque creemos que é fundamental para empezar a traballar para adiante. Decir que ahora mismo o sector cárnico está composto por 8.500 explotacións de carne inscritas en ternera galega, que desde o noso punto de vista son as explotacións máis profesionales. Dentro delas non chega a 2.000 explotacións, algo menos de 30 vacas, e en torno a menos de 1.000 explotacións teñen máis de 50 vacas. Por lo tanto, o primeiro que temos que poñer en riba da mesa é que temos un problema de tamaño de explotación, de viabilidade de explotacións, en cuanto ás explotacións tradicionales de supremo, onde está a vaca asociada ao becerro e asociado ao pastoreo. Tamén decir que temos alrededor de 500 explotacións de cebo industrial de diversos tamaños, e que entre as dúas aportaron no ano 2022 alrededor de 102.000 terneros. Concretamente, Ternera Galega Suprema aportou 55.549 becerros ao mercado, e Ternera Galega 47.000 becerros. Temos unha lixeira ventaxa da produción en base a pasto, en base a ternera gallega, pero o primeiro dato que queremos poñer en riba da mesa é que por primeira vez é o primeiro ano que, con respecto ao ano anterior, en vez de crecer, decrecemos. Hasta ahora había unha liña ascendente na produción de ternera gallega, tanto de suprema como de ternera gallega convencional, con unha tendencia tamén clara de que aumentaba a suprema e disminuía a convencional, pero no ano 2022, con respecto ao 2021, é o primeiro ano en que hai unha caída de produción. E iso quere indicar que estamos empezando a doblar unha curva, que se frena o período ascendente e que chegamos a un período descendente. Iso en sí é preocupante, pero bueno, non é demasiado preocupante. A noso que xa nos empeza a preocupar máis é a evolución da edade de sacrificio. Normalmente hai unhas épocas do ano o consumo de ternera gallega é un consumo estacional, e a produción de ternera gallega, fundamentalmente a ternera gallega suprema, é unha produción moi estacional. Hai unhos anos onde unhos meses do ano onde se consume máis carne, e unhos meses do ano onde se produce máis carne. Ao final, hai un dato que nos preocupa, de que a ternera gallega suprema no ano 22, matábase con 8,8 edades de meses de edad, e no ano 23, este ano, estamos nos 9 meses. É o primeiro ano donde no mes de julio aumenta a edade de sacrificio, é dicir, de alguma maneira se frena a demanda que hai de becerros nun período onde normalmente se consume moito e hai pouca producción, tanto en machos como en femias, e tanto en ternera gallega suprema como en ternera gallega. É dicir, por primeira vez vemos que hai menos demanda nos meses centrales onde o consumo é maior, e nun mercado moi localizado. E tamén vemos que se matan, que se sacrifican animales con máis peso. No ano 22, o
peso medio eran 234 kilos e no ano 23 son casi 230. A media de peso de sacrificio aumenta en 6 anos e desde o noso punto de vista tamén é un tema preocupante. E a evolución do prezo que percibe o ganadero si que aumentou no ano 23 con respecto ao ano 22, pero ahora mismo estamos nunha línea plana, levamos 3 meses, maio, junio e julio, donde o precio que percibimos os ganaderos non aumenta. Por lo tanto, o primeiro que entendemos que debemos poñer en riba da mesa é que desde o noso punto de vista estamos nun momento de cierta estacionamento en cuanto ao consumo de animales. No período en que máis animales se deberían exigir desde o mercado, se deberían demandar. Esta demanda non está funcionando como outros anos e iso desde o noso punto de vista é preocupante. E hai outra cifra que tamén nos preocupa e tamén queremos poñer en riba da mesa a modo de presentación para despois sacar as nosas conclusións. Creo que queremos sacar a debate que é o acercamento que se está producindo entre o precio de ternera galega suprema e o precio de ternera galega. Desde o ano 19, que había unha diferencia de máis do 10% a favor da Suprema, o ano 23, 2009 meses o que vai de ano, onde a diferencia se reduciu a un 6,6%. É dicir, cada vez hai menos diferencia que percibe o ganadero da Suprema con respecto a ternera galega. Si é certo que aumentaron os precios, o precio aumentou desde 4,36, que era o precio medio do ano 19, a 6,10, que é o precio medio deste ano, pero tamén é certo que os costes de produción aumentaron en maior cuantía, en general de media, que aumentaron os precios que percibimos. Por lo tanto, nos entendemos que temos un problema estructural que vemos detectando desde xa tempo, pero que neste momento temos que poñer en riba da mesa, porque ahora mismo estamos nos períodos onde máis demanda hai de carne e que se agora estamos empezando a baixar unha curva que tiene que ser claramente ascendente, entendemos que en algún momento máis adiante podemos chegar a problemas de mercado, de colapso e que debemos empezar a poñerle solución o antes posible. Para analizarlo e en general para dar algún dato máis, o principal problema que nos vemos e que son datos que están no anuario de ternera galega e que se pode comprobar é que o 55% da carne amparada en ternera galega que se produce en Galicia se consume en Galicia. O 42% da carne que se produce en Galicia se consume no resto de España e o 3% da carne que se produce en Galicia vai para a exportación. Por lo tanto, eu entendo que temos un problema estructural de mercado importante e que desde ahora en adiante debemos empezar a exigir ciertas medidas para corregir esta situación que nos pode levar a hacia finales deste ano empezar a pasar problemas serios na producción. Que aumente a edad de sacrificio, que aumente o peso medio de sacrificio, que se estanque o precio que percibo consumidores nos meses donde outros anos andamos de carros buscados e este ano realmente non anda e que se reduce a diferencia entre ternera galega sobre a ternera galega indícanos que hai algo que temos que cambiar. E cando vamos ao mercado, eu creo que podemos sacar a conclusión clara que temos un problema estrutural do mercado. Por lo tanto, nós hoxe o que queremos é poñer en riba da mesa, primeiro, unha situación e despois empezar a falar xa de posibles solucións para que esta situación de cada final de ano ou cada principios do ano que ven, que é cando para a produción veñen os tempos delicados, non nos encontremos en situacións estructurales que nos leven por diante a moitas das explotacións que operamos en Galicia. A corto plazo, o primeiro que temos que poñer en riba da mesa é o incumprimento reiterado por parte da Consellería de Medio Rural das axudas que puxo en riba da mesa e que lle prometeu ao sector. A día de hoxe,
Depois creo que Félix aclarará un pouquinho máis este punto. As axudas que se cobraron en este sector foron todas de fondos europeos ou provenientes do Ministerio, ben sea da axuda COVID ou ben sea dos fondos da axuda para a seca. Pero a Xunta de Galicia, os compromisos que ten co sector, por ahora, non cumpliu ni un solo. E, en segundo lugar, tamén temos que poñer en riba da mesa que fai-nos falta un plan de comercialización para ser capaz de revertir a situación de mercado que temos agora. Ter unha IXP de futuro basada na calidad da produción cando o 55% da produción de Galicia a consumimos en Galicia. Se pasades ao mundo do albarismo, ao mundo do río, ao mundo da comida sacra, enténdese perfectamente. Ti vas a un menú do día e tomas un viño de mesa e o viño albariño, o viño ribeiro, o viño Monterrey, o viño da comida sacra sai para fora, para zonas onde hai maior poder adquisitivo, onde pode parar un pouco máis e ter unha estrutura de mercado que coloca os produtos de calidad naqueles sitios onde hai maior poder adquisitivo. En cuanto a carne, estamos, en moitos casos e en moitas zonas, generando excedentes na zona de producción, en Galicia, porque se nos meteu na cabeza comercializar aquí a carne e porque non temos un canal de comercialización que sea capaz de sacar hacia fora. E podemos encontrar con ternera gallega en un menú do día, cuando en Valencia, en Zaragoza, en Barcelona están dispostos a pagar por un kilo de esa carne 3 veces o precio que se pagou aquí. Por lo tanto, o ano pasado un primeiro intento dun plan de dinamización ligado a un plan de promoción, pero que non dou os resultados que tiña que dar. Supoño que porque non estaba ben elaborado ese plan de promoción ou porque foi un tema puntual a raíz dos acordos de sector de principios do ano 22, pero que sí é certo que temos que dotar a IXP e temos que dotar ao sector dun plan de comercialización que sea capaz de sacar ese produto e colocarlo nos mercados onde a xente ten maior poder adquisitivo para poder seguir vendendo carne para poder a vender a máis precio. Porque de alguma maneira tamén estamos vendo indicativos que o mercado en Galicia pues, está empezando a chegar ao nivel e acabarse a subir. E por outro lado, ten que haber unha aposta industrial potente pola IXP. En Galicia hai alrededor de 100 e algo industrias cárnicas, pero entre 5 teñen o 90% da elaboración e da transformación da carne de Galicia. Só hai dúas que de xeito reiterado e de xeito constante venden para fora de Galicia. É imposible, se non temos un tecido industrial que aposte decididamente pola IXP, por ese plan de comercialización e por sacar a carne fora de Galicia, que isto dotemos a esta IXP dun prestigio e dunha capacidade de comercialización que, por exemplo, ahora mismo teñen as IXPs ou as denominacións de origen do viño de Galicia. Por lo tanto, ou hai industrias galegas que apostan decididamente por sacar a carne certificada da IXP, tanto vacún menor como vacún maior para fora, e xunto coa administración hai un plan e un proxecto de dinamización e de comercialización para poder facer, ou ten que ver industrias de fora a entrar no sector, poder despiezar fora de Galicia e a partir de aí arrancar a produción para fora. Non podemos seguir na situación que estamos agora porque o mercado galego empeza a ter algún síntoma de fatiga que eu creo que é importante. E un poquinho nesa línea queremos traballar a corto plazo, repito, que a Xunta de Galicia dunha vez por todas poña en marcha as axudas que comprometeu o sector e que a partir de aí poidamos ir resolvendo este ano e a medio e largo plazo seamos capaces de facer un tecido comercial, industrial distinto que sea capaz de colocar a produción onde hai demanda e colocar a produción de carne de Galicia como un produto top para que os gandeiros podamos cobrar un pouco máis. Como ir a esta roda de prensa convocada por Unións Agrarias, empezaba José Ramón dicindo que estamos preocupados, e o certo é que estamos preocupados pola evolución que estivemos vivindo en estes últimos anos, fundamentalmente no 2021, que foi cando se empezou a incrementar os costes de produción,
facía un desglose de como estaba o sector. 8.500 explotacións dentro de ternera galega, non nos podemos olvidar que hai moitas explotacións fora de ternera galega, e falaba de profesionalizar o sector, dende explotacións que pasaban de 50 vacas, que eran aproximadamente 1.000 explotacións, prácticamente en toda Galicia, e o que digo é que non nos podemos olvidar do papel fundamental que fan e teñen as explotacións de carne no noso mundo, no medio rural. Por qué? Porque son as encargadas basicamente de fijar población no medio rural, teñen, por tanto, unha función social, teñen unha función económica de complemento de renta independientemente do número de animais que teña cada explotación, e, por tanto, é tamén esa vertiente económica, pero teñen un papel fundamental que é o papel medioambiental, é dicir, na medida en que se fije población no medio rural, evitamos o abandono, evitamos que se repoble o medio rural con alimañas, jabalí, con lobo, e fundamentalmente evitamos algo que por desgracia estamos sufrindo, estamos vendo todos os medios de comunicación que son os incendios, que arrasan provincias enteiras, o ano pasado en Ourense e Lugo fundamentalmente, e iso é o papel que fan as explotacións de carne deste país, que é un papel fundamental. Por tanto, é importante que veamos e desglosemos que é o que sucedía no ano 2021, que empezaron a incrementarse os costes fundamentalmente de electricidade nas explotacións. No ano 22, que ca guerra de Ucrania se disparan os costes, absolutamente todos os costes, a alimentación de animales, pero tamén de enerxía, de gasoil, de fertilizantes, é dicir, se produce, por tanto, un incremento de costes de produción brutal. Ante eso, unha relación endeble por parte da administración estatal, pero houve unha reacción, e é que se puso en marcha unha axuda pola guerra de Ucrania que estuvo en torno aos 85 euros por vaca de carne. É dicir, a Xunta de Galicia no ano 22 nin estivo, nin se despegou. No 23 seguimos en esa mesma dinámica e se articularon, a pesar de que non se sigue cubrindo os costes de producción, e iso trasladado pola propia Xunta de Galicia a través do observatorio que se crea de carne, que di que non se están cubrindo os costes de producción, e se articulan dúas axudas, unha que se vai a cobrar a corto plazo de en torno a 40 euros por vaca, ou a axuda pola seca. Vamos a ser a comunidade autónoma que teña as axudas máis débiles de todo o Estado español, pero que son 40 euros por vaca que venían do Ministerio de Agricultura, e o en torno a outros 60 euros, non recordo mal, que se cobraron xa tamén como consecuencia da guerra de Ucrania, que venían a través do PDR e que, por tanto, son cofinanciados. O que estou dicindo é que a Xunta de Galicia, a día de hoxe, non puso ningún só céntimo de fondos propios para axudar a paliar a situación de crisis que vive o sector carne. Perdón, minto. Si puso unha axuda para paliar o problema do sector carne, pero a cobraron os bancos. Foi para as entidades financeiras. E é curioso que se lle pagara as entidades financeiras para adiantar a PAC. E esa foi o único que articulou a Xunta de Galicia como fondos propios. Por lo tanto, preocupación, porque aqueles que predican e que se convirten casi que no cuarto sindicato deste país teñen presuposto propio, teñen competencias en materia de agricultura e ganadería e, por tanto, non só teñen que dar leccións, sino empezar a mover o que son os presupostos e articular axudas, porque as axudas son fundamentais para paliar o que sucede no ano 21, 22 e 23. Pero non podemos obviar e olvidar que o que se necesita neste sector son precios dignos para os produtos. E iso é o que se quede do sector productor. Por lo tanto, si é certo que o acordo marco que impulsamos desde Unións Agrarias no mes de marzo do ano 22 fixo que se incrementaran os precios directamente os produtores deste país e pasamos dos 4,80 aproximadamente aos 6,08 que estamos en estes últimos meses percibindo, e falamos de medias, que as medias teñen as súas injusticias en ternera galega suprema, si decimos que o que é fundamental é que se articulen mecanismos que regule de alguma forma o mercado. E é certo que, sendo conscientes do que o 55% do consumo da carne de ternera galega suprema se produce no noso país, tamén é certo que necesitamos, e así o dixemos e o decíamos en estes últimos tempos, que había que articular campañas reais de publicidade para poñer en valor en mercados atractivos, en grandes mercados, para comercializar esa carne e que, además, teñan un poder adquisitivo alto para poder pagar o que é o precio. Valorizar, en definitiva, en un mercado capaz de asumir o coste da mellor carne que se produce no mundo. E esa é a realidade. O empezamos a conseguir eso e a articular ese tipo de mecanismos
abrir a ternera galega ese problema, a mercados que podan pagar, porque é o vega Sicilia da carne e, por lo tanto, hai que pagar. E ese sobrecoste hai que repercutirlo no produtor. Os produtores o que queren é vivir dignamente do seu traballo. E, por lo tanto, hai que compensar o que sucedía no 21, 22, 23, anos anómalos por distintas situacións, e a partir de aí hai que buscar un mercado para regular. Isto é un pouco a idea que queremos transmitir. E a partir de aquí, pois, calquera pregunta, calquera cuestión que queira desaclarar, pois, a vosa disposición.